Na Pobra do Brollón deron comezo as obras de construción do Centro de Atención aos Maiores, nas que a Deputación inviste 2,2 millóns de euros. A residencia edificarase nesta parcela de 1.779 metros cadrados na avenida de Outeiro, a carón do Centro de Día Municipal e rodeado de zonas verdes. O Centro de Atención aos Maiores da Pobra do Brollón vai dispor de 36 prazas e creará 25 postos de traballo directos. Co inicio das obras nas datas previstas, a Deputación cumpre o seu compromiso coa veciñanza logo de solucionar os atrancos alleos á súa xestión que se foron dando neste proxecto. A institución provincial aprobou en pleno un incremento da súa contribución superior aos 725.000 euros necesario pola suba dos prezos do mercado que provocou a guerra de Ucraína. A empresa construtora ten un prazo de 12 meses para executar os traballos.